Susi, sei que te puxeche roja. Pero xa está indo. Parte. Pódeme facer un cafecito, por favor? A pobre Sara. A Sara que é cociñadora aquí. Hoxe toca ya. Hoxe toca ya a Sara. Antes, onte, que lle tocou? Basta, pero que funcione con o móvil, hoxe fago a comida. Misa calma. A Sara dixo que quería facer el arroz con zumo ordenador. Eso é esos cantiños que están aí enterrados nunha cama toda a vida. No puedes. Cuidado que aí vai tua abuela, cuidado, aparta, aparta Liara. Aparta, yo que son eso, miña amiga. Eso quer dicir que. Tú mira aquí, pro que se dá. Aí vai, sempre fai a mesma cousa. Ui, agora saleulle ben. Aí vai. Ui. Uf, eu salín aquí un momento a gravar, pero como podedes comprender, vos pensaredes que non fai frío, pero estou tullido. Salgo aquí porque me quero facer o fuerte, pero de verdad que Cristo bendito. Pero se ten aquí máis de 50 centímetros de a neve no tellado. Uf, mi madre, que frío. Ponme pa dentro. Mi madre, esto non hai que no pague. Estamos a menos 22 grados. Eu nunca vin tanta neve xunta. Mi vida que nunca vin tanta neve xunta. Jesús, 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 bendito Cristo. Uf. Eu po monte xa non quero ir, mi madre. Uf, madrecita querida. Fai un día estupendo. Hoxe vai estar moi bo día pa aurora boreal. 22 grados. Aquí están as dúas nenas da casa. Ué, ué, patateira. Nada, que vuelvo. De escuela. Vamos allá. Mi madre. Vai romper unha perna, sí. Mi madre querida, esto aquí. Oh. Oh. Uf. Yo en zapatillas e descalzo, desde logo. Vamos! Yuhu! Cuidado! Torce! Vamos fra Vilar, que vas? Aí vai, aí vai, aí vai. Tú te tes que poñer direita, muller, ou como fas? Sabedes que voume pa dentro que me se me congelan os pés. Xa, joder.